Ketchup. Ahora o ketchup, tío. Eu creo que é un A, tío. Ao lado Un da A. salsa, ao lado da salsa de tomate ten que estar o su Hostia. hermano, su primo loco. Para min sería un D. O ketchup. Pareceme... Aporta cero. Acabas de parecer recén saído dun videoclip dos Beastie Boys. ¿Qué me estás contando, tío? Non me fai... O sea, só tomo ketchup cando hai patatas fritas destas de O sea, bar, si, así e tal. se a salsa de tomate eran os Beatles, o ketchup son os Ramones, tío, sabes? Quero decir, son como... Non fixeron un puto solo en toda a súa discografía. Pero aí están. Todas as cancións eran de menos de 2 minutos, tío. Conciertos Sí. de 35 minutos. Pa diante, tío, o puto ketchup, tío. Cando che fallou o ketchup, tío? Empalágame Cando moito. che fallou o ketchup que fostes aí a 5 da mañá ao sitio este que fan bocadillos aí de canguro e de todo eso? Que fan unhas patatas que eso é arjamasa, que eso é da asco e Claro, vergüenza. que en esos casos sí que aí tiro de ketchup. que amigo che pasou o brazo por riba do hombro e che Venga, dixo, un Alberto, B. esto lo sacamos adelante. Un B.